vou realizar un traballo falando da procedencia dos produtos galegos no meu fogar. Para comezar este traballo vou falar dos lácteos que teño no meu fogar. Consumimos 5 tipos de lácteos, comenzando por os yogures. Consumimos os yogures da marca Larsa. Os yogures proveñen de Vilagarcía de Arousa, en Pontevedra. Sin embargo, a nata da mesma marca provén de outro lugar, que é Outeiro de Rei, en Lugo. Gustanos moito esta marca e consumímola bastante. Despois, falando de yogures, tamén temos os da Casa Grande de Xanceda, que, como o seu nome indica, proveñen de Xanceda. Despois, falando dos queixos, temos este requeixo, que é da marca O Casal, provén de O Sadurniño, que está na Coruña. Despois, en canto a queixo normal, temos o Arzúa, que provén de Betanzos, a Coruña. Por último, consumimos sempre leite galega. Esta é a Unicla, provén de Ames, de A Coruña, de Feiralco. En xeral, como conclusión final, diría que lácteos sempre consumimos produtos de orixe totalmente galega. Ademais, creemos que estes produtos galegos, aínda que son moito máis costosos que, digamos, que os produtos da equivalencia foránea, a miña familia e eu gustanos moito máis os produtos de aquí, merecen moito máis a pena que os produtos de fora en canto a calidade. Para o segundo punto a analizar deste traballo, vou falar acerca das pastas e dos arroces de casa. No meu fogar temos, a diferencia de todos os lácteos, temos todo produtos de orixen foránea. Temos desde pastas italianas, portuguesas, estas que son moi coñecidas en España, que son as pastas de Córdoba Gallo. E, en canto a arroz, temos o arroz brillante, que é de procedencia sevillana, que utilizamos principalmente para paellas. E temos estos que son de orixen portuguesa, porque para facer arroz blanco gustanos este tipo de arroz. En xeral, os prezos destes produtos son máis baixos e non temos ningunha equivalencia a un produto galego de pastas nin de arroz. O seguinte punto do meu traballo será falar acerca das galletas que consumimos no meu fogar, o azúcar e o chocolate. En canto ás galletas, hai dúas divisións. Na miña casa hai xente que lle gusta máis as galletas de orixe foránea, como son as Marbo Dorada, e as outras persoas que usamos as galletas galegas, que son estas que se usan non para almorzar, senón para tomar nalgún momento, como a hora do café. Despois, en canto ao azúcar, usamos azúcar de orixen foránea, e o chocolate tamén son de procedencia foránea, son da marca Milka e Nestlé. O chocolate que vedes na imaxe, o chocolate Antoxo, é unha moi boa alternativa, é dunha empresa chamada Chocomiño, que se dedica a realizar este tipo de tabletas e cacao. É unha moi boa alternativa dos chocolates que eu teño en casa, que ambos son de orixen foránea. En canto ao seguinte punto do traballo, vou falar acerca das conservas que se consumen no meu fogar. Todas as conservas que consumimos no meu fogar son de orixen galega. Temos as sardiñas da marca Cortizo, que son de Rianxo, da Coruña, e o atún da mesma marca, que tamén é de Rianxo. Despois temos este, que sai moito máis económico, é da marca Lidl, pero, sin embargo, é producido en Galicia, ou sea, é galego. Temos, por último, os mexillóns da marca Cuca, que tamén son do Grove e son de orixen galego. En canto ao seguinte punto do traballo, vou vos falar acerca dos cereais, da fariña e do pan. No meu fogar utilizamos cereais de marca Blanca, que solen ser dun precio moito máis axeitado para o almorzo. Despois non adeitamos usar pan de molde, por iso usamos pan de panadería. En canto á fariña, hoxe non tiñamos fariña normal na casa, pero adoitamos usar marca foránea do Mercadona.
En canto á fariña de maíz, usamos a maicena, que é moito máis cara, esta ronda o euro e esta é moito máis cara. En canto á fariña, atopei unha alternativa de orixe galega dunha empresa do Carral chamada o Grupo da Cuña. Nesta fotografía vedes a fariña, o nome da fariña é a fariña das Mariñas. Obviamente é un pouco máis cara que a fariña que eu consumo, que é marca blanca, marca Mercadona, pero sinceramente creo que merece a pena aportar un graniño de area para axudar as nosas empresas. Agora vamos a falar en canto aos ovos que consumimos no meu fogar. Consumimos dous tipos. Temos estes que son de orixen foránea, que son os de Doña Ñema, e temos estes que son de orixen totalmente galega, de millo. En estos podemos marcar a diferencia de que estos costan alrededor de un 30 e estos un 60, que a pesar da diferencia de 30 céntimos merece moito máis a pena comprar os ovos de produto galego pola súa calidade. A seguinte parte da cal vou falar vai ser dos patés que temos na nosa casa. Nos consumimos patés de orixen totalmente foráneo. Temos estos que son de Navarra e este. Despois, en canto a aceite, temos este aceite para fritir de girasol, que é da marca IFA, e que é moito máis barato que un aceite de outra marca. E non teño aquí o aceite de oliva porque nós producimos o noso propio aceite de oliva. Temos oliveiras en Portugal, entonces por iso non teño aquí o aceite de oliva. En canto a unha alternativa en patés, atopámonos o paté de orixe galego Pazo de Coruxo, que neste caso si se podemos usar unha gran diferencia no precio, xa que cada bote en especial nesta imaxe de pulpo custa alrededor de 3 euros por bote. En cambio, os patés que eu tiña na casa rondaban o euro 20 ou euro 50, o sea que os produtos de orixe galega neste sentido son máis caros, pero de mellor calidade tamén. Para falar aceites, atopamos unha alternativa moi cercana a nós, na zona do San Ciprán, en Ourense, é a marca de aceites Abril. Si se podería ser unha moi boa opción a cambiar. O aceite de girasol Abrisol custa 0,99 céntimos o litro. O que nos tiñamos en casa, que é a marca de Gadis e Falijas, costou unos 0,96, sin embargo é foráneo, non é galego. Por iso creo que é mellor gastar uns poucos céntimos nun aceite galego, xa que non é tanto a diferencia e vamos a disfrutar e axudar moito a economía das empresas da nosa terra. E ademais máis cercanas a nós. En canto aos snacks que nos solemos consumir estos que son os Doritos, que veñen procedencia de Vitoria, é unha multinacional. En canto a patatas fritas, consumimos estas que son da nosa terra, que ainda que son un pouco máis caras, pois son de mellor calidade. En canto ao seguinte punto do traballo, vou falar acerca das hortalizas e froitas que teño no meu fogar. En canto ás froitas, temos toda esta fonte son de todo froitas compradas, de orixen foráneo, salvo os kiwis, que son dunha marca galega, Kiwi Atlántico. Aquí non puxen hortalizas porque todas as hortalizas que temos nós producímolas nós nunha horta na aldea. En canto ás salsas, todas as salsas que consumimos son de orixen foráneo, desde o tomate frito, da marca Solís, o ketchup da marca Heinz, que creemos que para non ser o mellor, a mayonesa da marca Mercadona, a salsa que utilizamos para as ensaladas, para picante e esta para carnes. En canto ás salsas, utilizamos marcas foráneas porque non hai equivalentes a marcas galegas e ademais creemos que son mellores. Se falamos de bebidas, atopamos unha gran cantidade de bebidas no meu fogar. Comezaremos ca auga. Nós sempre evitamos usar Cabreiroa ou Sousas, a equivalencia de Verín, non? En canto a demais, usamos licor de ervas, cremas de licor, todo isto é de orixe galego, ao igual que o viño, este en concreto. Meu pai é un apasionado dos viños galegos e tamén temos viño da Rioja, que este si é foráneo, e os
os refrescos que son foráneos. Principalmente evitamos usar este. Para concluir este traballo vou falar da miña opinión. Eu creo que na nosa casa consumimos unha gran cantidade de produtos galegos, pero creo que todo se pode mellorar e que, a pesar de usar moitos produtos galegos, todavía podemos buscar moitas alternativas en produtos da nosa terra e incluso cercanos e axudar ou fomentar as empresas do noso país.